Lousame acolleu a inauguración da exposición Obra Recente, Contrastes máis Vieiros, de José Luís Beiras Manteiga, momento no que o alcalde Esteban Ares anunciou un proxecto ambicioso, a creación dun museo para as obras de Beiras Manteiga e Alfonso Costa. Lousame dá un paso importante no seu compromiso coa cultura. O alcalde Esteban Ares anunciou que o concello está traballando na creación dun museo que acolla as obras dos seus dous fillos adoptivos, José Luís Beiras Manteiga e Alfonso Costa. A nova foi comunicada durante a inauguración da exposición Obra Recente, Contrastes máis Vieiros, de Beiras Manteiga, que se poderá visitar na Casa da Cultura de Lousame ata o 28 de febreiro. Como alcalde, de verdad que é un placer inaugurar esta nova mostra de José Luís Beiras Manteiga. Ademais, inaugurada agora que foi nomeado fillo adoptivo do noso concello o pasado 6 de agosto na parroquia de Camboño, xunto con Alfonso Costa. Beiras nos ofrece aquí hoxe unha selección da súa obra máis recente, nas que amosa unha temática inspirada en paisaxes, como podemos ver, moitos deles con diferentes perspectivas, diferentes cores, e daí os contrastes que lle poñen título á mostra, non? Esteban Ares destacou que este museo será un espazo para que as obras destes artistas tan importantes para o municipio teñan o recoñecemento que merecen e poidan ser desfrutadas por todos os veciños e veciñas de Lousame. Beiras Manteiga, pola súa banda, expresou o seu agradecemento e mostrouse disposto a seguir expoñendo no municipio, reafirmando o seu vínculo co pobo que agora considera a súa casa. Desde esta alcaldía xa podo anunciar que estamos traballando e poñendo as primeiras pedras da que intentar conseguir un museo que recolla as obras de Beiras Manteiga e Alfonso Costa, de xeito que teñan un espazo que merecen para poder ser disfrutadas por todos os veciños deste concello. A exposición Obra Recente, Contrastes máis Vieiros, amosa 34 acrílicos sobre lenzo, incluindo pezas xa expostas en Francia e Ribeira, e outras novas que o público poderá contemplar por primeira vez na súa comarca. O artista, coas súas obras de figuras e paisaxes, destaca pola forza da cor, a abstracción e o lirismo. É unha obra recente, é certo que isto xa se expuxo en Ribeira en Francia, pero non por aquí. Entonces dixo, bueno, pues vou poñer os últimos, que son aqueles que ao mesmo tempo para cambiar ou misturar un pouco, pois que vai. É unha continuidade de si mismo, pero son diferentes, non? O evento contou coa presenza de varias autoridades locais, así como de amigos e veciños do propio artista, e marcou un novo paso na relación entre a cultura e o municipio de Lousame. Un gran recoñecemento ao talento local e un proxecto que promete deixar unha forte pegada cultural na zona.